Estamos en Ribadavia na 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro, unha comarca do Ribeiro que conta con moitísimos concellos, con moitísimas historias, e un deses concellos é o concello de Arnoia. Non se pode entender, evidentemente, a festa do Viño do Ribeiro sin este concello tan pequeno, tan entrañable, onde desemboca este río aquí ao carón do río Miño. Estamos co xefe de ventas para toda España da marca Nairoa, unha adega da Arnoia de toda a vida, que é Marcos Vidal Barros, desde fai 4 meses, bueno, 5 ou 6 meses máis Sí, ou menos, medio ano, xefe de ventas que chega ao Ribeiro con moita ilusión e con moitas gañas, verdade? correcto. Moi bons días a todos. Moitas gracias por este pequeno espacio, esta oportunidade de dar voz ao Ribeiro e a nosa pequena bodega artesanal. Efectivamente, como ben dis, chego a esta adega, a Adegas Nairoa, con moita historia e moita tradición, dende o ano 98, co fin de representar e dar visibilidade aos nosos produtos e aos nosos viños como voz do Ribeiro. Unha voz do Ribeiro que ven dentro da marca Nairoa, que para a xente que non o coñeza, Nairoa, si movemos as letras, é Arnoia, verdade? Efectivamente, digamos que Nairoa é un pequeno acrónimo de Arnoia, eso é. Marcos, que tal esta evolución dentro da túa chegada a esta adega para potenciar, se cabe, todavía máis o nivel de ventas? Sí, mira, a experiencia, a verdad, que a acollida moi boa dentro do mercado, un dase conta cando está na rúa, eu xa teño unha pequena experiencia dentro da, digamos, representar os produtos galegos na rúa, por España e partes de Europa, e un dase conta de que o Ribeiro pois ten unha acollida moi boa, tanto dentro das nosas fronteiras, dentro da comarca de Galicia, como fora de Galicia, en termos de España. Sí que é verdade que queda moitísimo traballo por diante, non só por nós mesmos, como Adegas Nairoa, senón considero que como Ribeiro como tal. Considero que estamos frente a xeografía vinícola máis antigua de toda España, na produción de viños se refiere, que, polo tanto, considero e coido que temos que defender o Ribeiro como patrimonio e darnos a coñecer e traballar moitísimo na defensa e na aportación. Nese sentido, pois, de Adegas Nairoa, a miña labor consiste niso. Vemos que estamos aquí cunha marca primordial para a adega Nairoa, que Alberte, xa temos aquí referenciada a colleita 2025, estás con nova colleita. Contanos un pouquiño, pois, a evolución, novas marcas, obxectivo futuro. Vale, pois a evolución está ante un viño primeiro que é Treixadura Albariño Helado, representa un pouco o patrimonio e a xemonía do Ribeiro esencial aquí do Valle de Arnoia, un viño equilibrado. Nós, como adega, pois o que facemos son produtos de mínima intervención, respetando ao máximo o que é a uva, que fale a uva, que se expresa a uva, e a partir de aí o objetivo da nosa bodega sencillamente é dar visibilidade aos nosos produtos, defendendo sempre a hexemonía primordial do Ribeiro, con mínima intervención, con viños fáciles, asequibles, tanto en relación calidade-precio para todos os públicos, e, polo tanto, o objetivo é defender a calidade da que temos e nada máis. Calidade máxima que se expresa dentro de a adega Nairoa, que ven sendo ese punto tan especial na comarca do Ribeiro como o Val da Arnoia. Por certo, levamos todos unha chapiña que pon linguaxe de signos. Este ano a Feira do Viño é inclusiva precisamente para a xente que non poida escoitar, que non poida falar. Como está sendo acollida esta iniciativa? Pois, mira, particularmente ves unha iniciativa extraordinaria. De feito, xusto antes, uns interesantes, falaba cos teus compañeiros. Eu que teño unha experiencia de traballar na hostelería, por lo tanto, sempre de cara ao público, considero que, de igual maneira que sabemos inglés, sabemos francés, sabemos italiano e demais, considero que ao largo da nosa vida, da nosa educación, da nosa enseñanza, deberíamos ter tamén unha formación cando menos básica da linguaxe de signos, porque a mí me ten pasado de que, exercendo o meu traballo, non poderme comunicar debidamente tal como quisera coas persoas que, bueno, sordomudas, non? Entonces, me parece extraordinario. Xa despois, a nivel profesional, que fagades isto, me parece maravilloso. De feito, mencionaballe aos teus compañeiros
que gracias ás redes pois actualmente se permiten chegar a sitios onde antes era inviable, non? Teño a suerte de, a través das redes, coñecer a un sumiller peruano e a un sumiller catalán, que son os dous únicos sumilleres do mundo que exercen a súa labor en lenguaxe de signos. Eles son parlantes, vale? Eles falan, pero si teñen ese coñecimiento da lenguaxe de signos e son capaces de desenvolver ese traballo con notoriedade. Entonces, polo tanto, chapó pola iniciativa, me parece extraordinario. Dende aquí o meu máximo apoio e considero firmemente que todos deberíamos ter cando menos unha formación básica para poder dicir hola, gracias, chao, agua, pan, viño, non sei. Así que maravilloso, de verdad. Extraordinarias palabras de Marcos Vidal, como extraordinario tamén o viño que temos aquí, viño a marca Alberte, pertencente a Adega Nairoa. Amigos e amigas, temos para continuar aquí, repetimos, en Si Radio Ourense a Porta de Galicia, en vivo, en directo contigo na onda, neste especial final da 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro.